Boas tardes, 6:56. Vamos case a chegar á última hora de Cullerciencia 2026 e temos aquí a mozas participantes do CEI Plurilingüe Vila de Rutis e temos as nosas compañeiras Antía e Xoana que van a facer as preguntas. Benvidas e nada, adiante. Boas tardes, estamos aquí cunhas nenas do Colexio Vila de Rutis e temos unhas preguntas preparadas para vos. Podedes nos decir que experimento trouxestes e de que trata? Por exemplo, comezando por Martina. Fixemos moitos, entre eles unha lámpara de lava con cuenco tibetano, tamén un moxo de reciclaxe e moitas cousas máis. Claro que sí. Despois, se te acorda, alguno lo comentas a maiores, vale, non te preocupes. Agora ti, Alana, podes nos decir de que trata algún deles? A lámpara de lava relleas menos da mitade de auga con colorante, o demais con aceite e pos a mitade ou un trozo dunha pastilla efervescente e crea unha erupción que parece unha lámpada de lava. Vale, Sara, disnos outro, explícanos outro. Por exemplo, a bebida luminosa é auga con tónica e coa luz do sol vese como auga normal e coa luz ultravioleta vese de color azul. Mamás que estades grabando, profes e eso, isto vámoslo colgar. O sea, tenéis esta entrevista, así que disfrutade do momento. Vale, tranquila, vai salir. Vale, isto vai salir todo. E agora ti, Carlota, explícanos outro. Por exemplo, stop motion trata do reciclaxe, de que temos que tirar todos os residuos no cubo de basura correcto. Que é iso do stop motion? Fixemos uns cubos de basoira de distintos cores e imos facendo varias fotos e logo as unimos e facemos un vídeo. Pero con caldeiros, fixestes uns cubos da basura con caldeiros? Non, fixemos con plastilina. Entonces que o stop motion, que un vídeo ou algo así? É como varias fotos e as imos xuntando dándolle voz a cada cubo, narrando. Como debuxos animados, entón? Sí. Interesante. Cantos anos levades vindo a Cullerciencia? Un. Pero vos o cole veu máis veces, non? Sí. Eu é a miña primeira vez. A miña tamén. E gusta A vos? miña non. Sí. Estades metidos no tema da ciencia na vosa escola? Sí. De que curso sodes? De quinto. Na vosa escola facedes actividades como concursos, charlas, etc. Sí. Ás veces, pero non moitas. Mirade, pudestes ver un pouquiño do que se están facendo noutras jaimas? Vistes algo que vos chamara a atención, que vos gustara? Que comentades, a ver? Por exemplo, de as gotiñas de sabores, de gelatina. Ti eres larpeiro, ti ibas a probar. Sí. E ti que? Por exemplo, plantas que unen. Sí? A mí gustoume moito, era como xuntar os ADNs e mutaciones. Ese xa comentaron varios, é que non o vin. Xa me comentaron varias persoas, que é moi interesante. E ti que che gustou? A mí me gustou o de sexto do noso colexio de imáns. E do que traedes vos, a partir de sabes que dos imáns, pero que foi o que máis vos gustou? Do que traedes vos? Cal é o experimento este é o mellor? A min o que máis me gustou foi o tambor de lengüeta. Moi ben. A lámpara de lava. Lámpara de lava. Esa é super vistosa, Inda que se faga millóns de veces, a lámpara de lava é unha lámpara chula. A min o meu favorito foi a lámpada de lava. Tamén. A min me gustou moito un de que un poñía un sonido e unha persoa tiña que debuxalo cuns cascos postos, escutando o debuxo. Anda, moi ben.
Pois nada, queda unha hora de feira, así que a disfrutar desta hora que nos queda, vale? Sí. Veña, pois moitas grazas por vir. Grazas, compañeras, por as preguntas. De nada. Moitas chao. gracias. Chao. Moi le roi, je suis le plus heureux. Pour ça je remercie mon vénérable Dieu, mon maître à moi chéri.